A forza da clase traballadora reside na unión contra o capital. Baixo esta premisa, milleiros de solidarios e solidarias camiñaron este domingo 9 de febreiro en Vigo baixo unha intensa chuvia para exixir un indulto para Carlos e Serafín, condenados a 3 anos de prisión pola súa participación nun piquete da folga do transporte en 2008. Despois dun longo proceso, que supuxeron a primeira sentenza en 2009, o caso chegou á Audiencia Provincial de Pontevedra, que ratificou a pena. Logo dun primeiro intento, as centrais sindicais exixen ao goberno español que indulte a Carlos e a Serafín, tal e como ten feito noutros casos, mesmo con banqueiros ou policías acusados de tortura. Os dous operarios, visibelmente emocionados, agradeceron o apoio tanto nesta manifestación como na recollida de sinaturas. Exercendo este dereito en defensa dos intereses da miña familia e quedando probado que eu non causei ningún dano a nada, ni a ninguén, considero injusta e desproporcionada esta sentencia, que vai condicionar a miña vida totalmente normalizada, a la miña muller e a las miñas dúas filhas, e a los meus pais e irmãos, así como todo o meu entorno próximo. Considero que estas consecuencias son totalmente desproporcionadas. É paradóxico e asombroso, máxime no momento actual que vivimos de convulsión social. No que os cidadáns nos vemos obrigados a sair á rúa e reivindicar os nosos dereitos e intentar mellorar as nosas vidas e as nosas. Non cometemos ningún delito. Sei que se pode considerar delito defender os dereitos dos traballadores que están informados do transcurso da negociación do seu convenio colectivo. Pero sobre todo a quien quiero agradecer o seu cariño e apoio que a miña familia, os amigos, a miña filla, que en el que non fui capaz de decirse nada. Vamos, Carlos. Venga. E a miña filla que por seus abrazos enchen de energía todos os días. E a miña muller que está aquí presente demostroume o forte que se pode ser nestes momentos tan difíciles. O ingreso en prisión podería ter lugar en calquera momento, por iso chaman a que a loita pola súa causa, que é a de todo o pobo traballador, non decaia. Chamamos a clase traballadora da comarca de Vigo e o conxunto do pobo a revolvernos contra esta injustiza insoportável, exixindo do goberno español, do Partido Popular, que acceda a solicitude de indulto e anule calqueira orde de ingreso en prisión por esta condena, porque Carlos e Serafín somos todos, somos todas. O capital extrema a represión sobre a clase traballadora en períodos de especial conflictividade para asegurar a sumisión aos seus ditados. É algo que Xesús Seixo, secretario xeral da CIGA, quixo salientar en declaracións ao final da protesta. Non é nada novo ao longo destes tempos de loita, de conflito, de crisis na que estamos. Xa foron, houve varios intentos por parte pois dos poderes do Estado de intentar meter en prisión a outros compañeiros. Afortunadamente, a través da movilización, conseguimos evitar que entraran en cadea e é o mismo que vamos intentar nestes momentos. E, desde logo, nós non o vamos a consentir e vamos a dar todo o apoio que estes compañeiros necesiten para evitar que cheguen a entrar en prisión e se cometa este acto de injusticia tan grande con estas dúas persoas e estes dous compañeiros de clase, non?